Boas, queridinha, queridiño, queridiñe. Luns, comezamos un novo vlog. Estaba aquí vendo, porque sempre teño movidas de alrededor, o libro que lle vou regalar a miña sobrinha, que lle encantan os libros. Así que aí está. Tamén me gustaría regalarlle un en galego. Xa topo un por aí, tamén lle regalo, ainda que sea pequeniño. Pero bueno, eso ao parecer encántalle, entón se lle gusta, quen son eu, para non regalarlle. Son a tía guai. Vale, luns, un pouco a remolque, como a todos os luns. Fixen algo de deporte pola mañá, logo non sei se farei porque, de verdade, os luns como que non me dá, como que as horas pasan, sabes? E o tempo non me chega. Levo un cachazo editando o vlog anterior, que ti xa viches, porque este xa o publicarei para a semana que ven, porque teño unha foto de miña sobrinha aquí, comigo, e non quero que saia foto súa en internet. Entón, ao final fixen unha edición bastante burda. Xa me perdonará que non vexa, que de momento non hai moita xente que vexa, así que para que non quería que saíra, prefiro que quede fatal o vídeo a que se vexa a foto da rapaza, iso que fai un ano e pico, ou seja, que xa non se lle parece, vamos. Pero non quero. E punto. Vou facer algo que dixen onte, se viches o blog anterior, víchelo. Necesito comprar perlita e... non sei que máis quería comprar. Teño por aí apuntado, non pasa nada. Porque quero transplantar ou cambiarlle o sustrato a unha planta que teño no salón e a esta, ollo. Esta sempre a tiven xenial, pero como sempre, mirade, ai Dios. Entón, faltalle rego, evidentemente, esta é unha planta moi agradecida. Pero, cando cambié esta maceta, esta planta gustalle as macetas apretadas. Eu collín a metira nunha maceta xigante e non volveu ser a que era. Entón, o que vou facer, porque ademais ten raíces, a planta pesa ten raíces como fora xa. Entón, o que vou facer é cambiarlle o sustrato. A ver se non me mato, espérate. Ademais hai un espello aí que podedesme ver caer de cu. Cambiarlle o sustrato e quizáis metela nunha maceta máis pequena, vale? Para que este máis cómoda. Esa encántame, pero claro, é moi grande. Entón, agora mesmo, o que vou facer é primeiro dar o paseo co querido, que non sei que está facendo, pero vou ir ali e molestalo para ir a dar paseo, e logo facer eses recadiños, aparte de comprar alguna cousa no súper, que non teño froita, e hoxe fai calor, e o que apetece cando fai calor, que é sandía. Así que vou ir a por un cacho de sandía. Non sei se unha sandía inteira, pero por lo menos un cacho. Así que nada máis que engadir en estos momentos, logo falamos. Misión principal non cuberta, porque quería atopar a perlita e o humus de lombriz para mañá poñerme cas plantas. Claro, fun ao campo. De feito, se fose outro al campo, quizáis soubese, pero neste había só humus de lombriz e iba tan cargada que digo, bueno, pois xa que mañá teño que ir ao viveiro, sí ou sí, pois xa compro todo ali. Así que mañá toca o viveiro e ali sí que hai perlita e aí sí que hai humus de lombriz, non hai máis. O que pasa é que me queda un pouco máis longe, non por outra cousa. Pero, segunda misión, sí. Ja! Ai, está fresquísima. Creo que, non, é a miña froita favorita. De feito, o verán encántame porque hai unha cantidad de froitas espectaculares, todas para meter na nevera e tomar fresquiñas. Encántame. Un pouco máis. Día un pouco, como dixen antes, un pouco... pero é luns. É o que hai que empezar a modo para logo coller a semana con ganas, porque se empezas a todo meter, chegas ao final agotadísima. E doume conta editando os vídeos que digo moitísimo que cansas tú, que cansas tú, que cansas tú, que cansas tú. Non podo estar tan cansa, así a todo, non? Pois estou estupendamente. Vou deixar xa o móvil para cear e ir para a camiña cedo e que o meu sono siga ata mañá ás 6:30 da mañá, que me vou poñer a estudiar. Chao!
A verdade é que con esta calor xa me presta menos ir traballar presencial, porque ademais na oficina esta que estou agora non temos aire acondicionado, temos ventiladores, entón eu teño o ventilador como facendo... E hoxe nin fan moita calor, pero ti mira como estou igualmente de estar ali, e iso que vou con un vestido rollo que isto é camisa, sabes? Casi non... Isto non dá calor. Pero bueno, sin máis, tamén che digo que se un día vexo que se me fai demasiado ir á oficina polo calor que fai, pois non vou. Hoxe quería falar con o meu xefe e non veu. Así que mañá teño que ir outra vez porque quero contarlle cousas e é máis fácil ás veces en persoa que en videoconferencia. Pero non podo, Dixen que ia deixar de queixarme do calor nos vlogs, olvídate. Olvídate. Vénse unha semana ou véñense 15 días terribles. Así que, acostumbrarse a que me queixo da calor. Un día vamos dando paseo e dime, querido, porque iba dándome todo o sol a mañá, antes non facía moita calor, pero a min que me deu o sol non me presta. É dicir, hoxe vin un vídeo en... Agora está como, mira, vin un vídeo dunha chica que cando vas de vacacións cunha pálida, non? Que, bueno, algo de color teño, pero que te vas buscando a sombra. Eu son desas persoas. Eu vou buscando a sombra sempre. Un cachiño ao sol pódeme prestar, pero se o sol é destes de primavera que che presta ese calorciño que dá, sabes? Non que notas que te está queimando. Entón íbamos andando e digo, joder, que pouco me presta así o solame. E iso que era tarde xa, debían ser as 8, que calor non facía calor. E me que intolerante ao sol te estás volvendo, digo... A ver, nunca fun realmente amante do sol, pero é certo que cada vez noto que son un pouco máis intolerante a ese sol de verán. O sol de verán, sabes? Non o sol de primavera, nin de inverno. Este soliño de inverno que fai frío, de repente dache unha raiola e diste. Non. A este sol, a este que está vendo agora mesmo. E bueno, ter que volver sufrir, que vamos, tampouco é que sexa sufrir, porque, bueno, supoño que iremos dar paseiño ahora, non sei se agora ou despois, e vai facer sol, vamos, isto, Alba, vaite acostumando. E pouco máis, non sei se hoxe farei o recado que me quedou onte por facer, do tema das plantiñas, igual sí, porque comprei unhas sandalias, e quero volvelas, comprei 2 pares, e un deles non me acaba de ir ben, porque eu agora estou utilizando calzado deste barefoot, entón o meu pé necesita espacio. E estas que comprei son barefoot, pero son algo máis estreitas na punteira, entón non me gusta que vayan os deditos apretados. Gústame que haxa libertad. Tiña que devolvelos. Entón non teño claro se ir hoxe, que me dá un pouco de preguiza, teño que admitir, ou ir mañá, porque ademais a caixa é enorme e non me colle na moto. Teño que ir en coche. Meditarei. E xa saberás dentro dun segundo se decido facelo ou non. Xa che digo que hoxe dame moita preguiza, porque ademais quería facer deporte, quería facer forza, entón é probable que non vaya hoxe. E mañá, como vou ir correr de mañá antes de ir traballar, logo a tarde vai me quedar un poquinho máis liviana en canto ao tempo. Está todo pensado. Todo pensado. Para non variar, non fixen todo o que quería hoxe. Calculo fatal o tempo que teño para facer as cousas, pero estou satisfeita, aínda así. Fun dar un paseiño máis longo do habitual co querido, tive un directo bastante ameno, fixen recados que tiña que facer, estive unha horiña de lería con meu pai. E un trocacho con miña nai. Bueno, mañá outro día, agora son as 10, estou super cansada. Eu vou a enerxía, pola mañá teño enerxía, e logo a noite, a ver, a todos nos pasará. Pero bueno, hai xente que lle custa máis estar activa pola mañá, e a min custa máis estar activa de noite. Xa fun máis de mañás do que son, teño que admitilo, porque creo que non durmo todo ben que debería. Pero polas mañás estou un pouco máis espabilada. Mañá vou ir correr de mañá, porque agora co calor que fai é que paso mal. Entón, non ten sentido.
non creo que o grave, porque polas mañás vou correr aquí polo barrio de arredor, tampouco ten maior interese. E logo, traballar. Pero bueno, levantareime cedo, vou me levantar ás 6:30. Habitualmente xa me estou levantando ás 6:30. Para estudiar un pouquiño ou para correr. E o meu plan é ese. Todos os días ás 6:30, entre semana, estudiar ou sair a correr, depende do que me toque, porque todos os días non saio a correr, evidentemente. Así que, gracias por estar aquí. A ver se consigo alguma visualización máis, aínda que cada día somos un pouquichiño máis. E mañá máis. Chao. Mércores de penumbra nesta casa. Paro un pouquiño o estudio, xusto acabo de rematar o repaso dun cachiño do tema e vou poñer a ver unha clase, entón digo, é o momento de reflexionar. Xusto acabo de publicalo en TikTok e replico aquí a reflexión de como pode haber alguén que sexa team calor, ou seja, como pode haber xente que lle guste que faga calor. E haina, eu respétote, pero non te entendo, vale? Entón nada, a ver que tal me sai o vídeo. Hoxe tiven a casa toda cerrada porque creo que dixo máis veces que nos dá o sol, que nos pega o sol aquí tremendo toda a tarde, dende a mañá xa. Canto máis está arriba o sol, pois máis dá. Os edificios a veces fan sombra, pero a medida que o verán entra en pico, pois danos o sol todo o tempo, vamos, tremendo. Entón teño todo cerrado, as miñas pobres plantas pensan que é de noite, pero é a única maneira de estar máis ou menos confortable. Entón, non sei o que está pasando aí fora, teño todo cerrado. Logo, cando vayamos a dar o paseíño, que espero que sexa un pouco máis tarde, faga un pouco máis de fresco, xa vou abrir para que refresque a casa, que non sei se chegará a refrescar. Xa estou dormindo mal, xa esta noite despertei ás 5 da mañá con calor, de feito fume ata a sala a ventilarme un pouco, estábase fresquísimo, non sei moi ben que facer. Hoxe no traballo estábamos comentando e ao parecer os ventiladores de teito fan bastante, porque a ver, eu non me vou montar un aire acondicionado aquí, menos no piso, que igual habría que darlle unha pensada, porque visto que vou deixar por aquí un pantallazo de como se plantexa o tempo estas semanas, que estos días que se veñen por diante, non sei, porque, joder, que calor. E nos aquí, é certo que ser un piso tan soleado, en inverno casi nunca temos que encender a calefacción, por decir nunca. A veces encendo, porque estos días que vai frío, pois chega a baixar un poquinho a temperatura, 16 ou así, entón subo un pouco para que este a 18 a casa. Pero de verdade, un pouco... A min, ademais, son unha persona que me gusta estar abrigada na casa. O sea, tin inverno, cando faga vlogs en inverno, que agora falta un pouco, cando faga vlogs xa me veredes que estou co pixama, bueno, con un chándal, con xersei, coa bata. Encántame estar en bata. Encántame estar en bata. É que me encanta. Calcetins gordos, paso moi ben. Disfruto moito. Así tamén estou cómoda. Non se trata de comodidade, de confortabilidade, de confortabilidade, de que por favor, eu non sei incluso se ir polo ventilador un pouco a que me dé así o aire. Bueno, creo que xa vou facer un blog temático de queixarme do calor, que vai ser este. Vai pasar, creo que dixen por aí atrás nalgún outro blog, non queixarme do calor, pero vai ser imposible. Outra reflexión chulísima que fixamos no traballo, que tamén debería facer un blog deso. Estábamos falando que, claro, o guai de ir a traballar en presencial é que falas cos compañeros e compañeros, vais a tomar o café e demais, estaban comentando que canto máis maior te faz, menos ganas de traballar tes. E eu penso, acaso podo ter menos ganas?
E cando digo que teño poucas ganas de traballar non quere decir que non traballe, porque eu comprendo o contrato de pagoche para que fagas algo, entón eu fago algo, pero ganas non teño. Non. Reflexión final. Paseíño realizado. A verdade é que facía un vento así un pouco cálido, pero como que prestaba un pouco. Fomos a andar ás 10 da noite. O sea, a nivel tarde. Bueno, igual eran as 9:30 ou así. Pero bueno, o importante é que fomos todos os días. Damos un contiño xuntos. Despexámonos porque ambos traballamos, bueno, era un pouquinho menos que a min, eu traballo 100% dentro do ordenador. Bueno, 97,5. Que hai veces que teño que ir a ver cousas, pero rara vez. Eu sí que ten un poquinho máis de traballo de campo, pero ainda así, ambos traballamos moito no ordenador. E hoxe, como biches, estiven estudiando bastante tempo. Xa necesitaba tomar un pouquiño aire. Eso que hoxe foi un presencial, que sempre que vou presencial sempre me presto un pouquiño máis porque noto que, sabes, que libera un pouco a mente, que me encanta teletraballar, pero é certo que eu son tan caseira que podo teletraballar e non sair da casa. Entón teño que forzarme un pouco porque é certo que o corpo necesita e o cerebro sobre todo necesita sair fora e tomar o aire. Así que nada, hoxe foi un día un pouco raro, veñense días super calurosos. Estive mirando o tempo en Copenhague e en Estocolmo, que sería un dos viaxes que nos gustaría facer en agosto. Están fresquísimos. En Copenhague estaban a 20 grados, bueno, 19, e daba auga para esta semana. Non sei xa que ben. Se mantén así, e aquí se mantén con 37 grados, que este fin de semana vai ser mortal, a pesar de que algún comentario que foron deixando no vídeo de TikTok xa estaban dicindo que lles encantaba o calor, digo, non sei, serei rara, terei que ir vivir para Noruega, pois terei que ir vivir para Noruega, sabes? Pois se hai que irse, se va. Bueno, xa tomando un poquinho máis en serio o tema, que o tomo un pouco a cachondeo, porque, bueno, aquí dentro do que cabe, máis ou menos sobrelevamos máis ou menos o calor ben, pero non sei se vistedes últimamente as noticias que veñen de Francia, por exemplo, que eu vivín en París unha temporada e recordo que facía calor en verán, pero nada exagerado, porque ademais ali non teñen persianas, é dicir, eles están co cristal ao sol. E hoxe vin unhas noticias que, claro, poñen como unha especie de manta térmica, bueno, un pouco para protexerse do sol, que estaban agotadas, xa morreu moita xente, non é risa. O sea, o sobrequentamento do planeta é un feito, estáse vendo, estámoslo sufrindo, e isto só pode ir a peor. Entón, ou tomamos medidas para revertilo e deixar de ir hacia arriba, aumentando a temperatura da Terra, ou algo chungo vai a pasar. E poñome seria porque sí me preocupa un pouco. Non sei se vos dades conta que a mínima non sabemos como tratar co calor. En Alemania vin hoxe tamén noticias de que, claro, como non están acostumados a construir para temperaturas tan altas, non deixaron as xuntas de dilatación que, pois aquí si deixamos, reventáronse vías de tren, bueno, non sei. Demasiadas cousas como para non tomarse en serio. E despois desta reflexión eu creo que me merezo ir para a cama. Vou ler e vou dormir. E mañá, que é xoves, traballo dentro da casa. Vou amancer estudiando un pouco, igual o gravo. Hoxe, de feito, non sei se cheguei a meter un clip correndo pola mañá, que era moi cedo como para pensar, pero creo que o subín. O sea, creo que o gravei. E mañá a ver se tamén arranco un pouquiño máis cedo para que, non sei, o día pareza un pouco máis completo, non? Que parece que os meus días son solamente as tardes. Pero bueno.
xornada laboral rematada, xa cerrei as persianas, como podes ver xa estou na penumbra, logo vou apagar a luz, pero pasa que, bueno, para gravar o vídeo quedaba un pouco máis xeito salir así, logo para o que vou facer agora non me fai falta a luz encendida. Tardei un pouco en cerrar a persiana e agora fai un pouco de calor, teño o ventilador aí axudándome a sobrelevar esta tarde calurosa. Que vou facer? Vou poñer a estudiar. Teño pendente de rematar unha clase sobre o Estatuto de Autonomía. Que fantasía o noso estatuto, toda unha fantasía. Entón vou a ver, vou poñer os cascos seguramente, porque entre que teño ventilador e estou andando na cinta, vou aproveitar para moverme un pouco. Hoxe tiven o día un pouco liado no traballo, e non, como que se me pasa o tempo e non me puxen na cinta a andar, senón normalmente se teño que revisar algunha cousa así liviana, sí que me poño a andar, ou se estou en algunha reunión que teño que máis ben escoitar que participar tamén. O que pasa que hoxe, bueno, tiven así un día liado e hai veces que necesito concentración, necesito sentarme e pensar, non podo facer nada máis que eso. Entón nada, vou me concentrar a facer a clase e logo vou facer un poquinho de forza, coa axuda do meu amigo ventilador tamén, porque senón, bueno, igual o quito despois, bueno, xa irás vendo, vale? Se ves que sobrevivo. Se hai vlog, é que sobrevivín. Se non, é que me deu un golpe de calor. Que onte no vídeo de TikTok, 2 comentarios, de que a xente é team calor. Eu agora estaba pensando que sería team calor se fose rica. Puedes estar sin traballar, donde me dera gana e con aire acondicionado. Bueno, que se te pudera estar donde me dera gana non estaría pasando calor. Bueno, matices. Hoxe a cea, como ves, vai ser ensalada. Nada de calor, creo que de todo menos calor. Hai unha receita que teño ganas de facer mañá, a ver se imos ao súper, e collo espárragos, porque estamos saindo un montón de vídeos de crema fría de espárragos que ten unha pinta. Espero que sepa tan ben como a pinta que ten. Imagino que leva espárragos, ovos e pouco máis. A ver, os espárragos gustan un montón. Non ten por que fallar. Plan. Día caseiro hoxe, aínda que agora imos a cear e logo imos a dar un paseiño, pero claro, non sei a que hora imos ir. Imos ir cando sintamos que fora se está medianamente ben. Será sobre as 10 ou así. Pero onte creo que gravei cando cheguei de dar o paseo, non recordo xa. Pero o meu plan é non mirar o móvil, non facer nada que me entreteña, porque onte non fomos tan tarde, pero ao final deitei máis 10:30, 11, e claro, para levantarme ás 6:30 é tarde. Entón, o meu plan é dicirche adeus ata mañá, inda que eu vai a facer vida despois. Igual meto algún clip se imos andar por aí, non teño claro. Non me fagas nin caso porque son máis pesada, sempre ando como pensando en alto, e ainda que non pensara tanto en alto, tamén estaba ben. Así que, onde vas, compañeiro? De viva voz, despídome aquí ata mañá. Mañá é outro día, que vai ser máis caloroso aínda. Estamos en alerta vermella. Pero bueno, 2 días, 3, espero, máximo. E logo xa, seguimos cas nosas vidas. Nos vemos mañá. Chao. Venres caluroso no PAC. Que imposible coller cita na miña médica de cabeceira. Levo un mes intentando coller cita dende a última vez que fun, que me dixo, xa me dixo ela preventivamente, vai pillando cita e se ves que logo che pasa, pois anúlala e xa está, pero vai na collendo para que teñas sitio. Non conseguín nun mes.
O sea, que me parece hasta insultante, pero bueno, necesito que me vexan a movida da axila porque me sigue picando, sigmo botando unha crema que é médica, que seguramente me vai decir non deberías habela botado tanto tempo, e que estou un pouco enfadada. Viñan na moto a 38 grados, que podes pensar, mas na moto vai che dando aire, un aire quente do Sáhara, o sea, que desagradable. Además que claro, veño ca chaqueta de moto, non me vira así na moto porque se caio desfago a pele. Entón nada, hai bastante xente, porque claro, se todos os centros de saúde están tan saturados como o meu, promete. Así que nada, trouxen o libro para ler, vou me sentar tranquilamente a ler, non queda doutra. Vaya tarde de estudio me metín ao final. Acabo de vir de cear, xa me duchei e demais para ir fresquiña para a cama. E vou acabar o tema porque, bueno, a parte que ven agora é chapatoria pura, rollo competencias de Galicia. Claro, iso é pum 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 pum. Entón, unas como ler e escribir, porque non escribo para facer esquemas, que creo que xa non se me dá facer esquemas, e de feito, bueno, algo esquemático sí que fago, porque collo os parrafiños que hai, pois, bueno, facendo esquema e demais. Pero o meu plan é como intentar interiorizar, e a min sérveme escribilo. E depois facer test, eso vai ser o meu plan. Primeiro ler os temas, un pouco para que me soe, porque claro, é a primeira vez que me leo o Estatuto de Autonomía de Galicia, sabes? Bueno, a segunda, porque xa virán as clases fai meses, pero quero decir, non é algo que adoite manexar como información. E no pack ao final ven, a ver se fago isto rápido para que non me leve moitísimo tempo e me quede un vídeo gigante. De feito, topeime ali cunha chica que coñezo que traballa no PAC e, bueno, estivome contando a parte da saturación, non? Porque, bueno, comenteilles que a miña intención era ir a miña médica de cabeceira, pero que está totalmente imposible. Xa me dixeron, porque cando meten a tarxeta ven onde es, xa me dixeron que o meu centro médico, o meu centro médico en particular é bastante... Todos están fatal, pero o meu en particular, pois, peor. Entón, nada, atendemos unha médica majísima, estupenda, verdade? E logo estivome contando que, aparte de ter un mal, é dicir, que a Xunta este xestionando mal a sanidade pública, tamén os usuarios utilizamos mal a sanidade pública. Dime que a xente vai por nada, por nada, sí. A un PAC, ademais, que un PAC é un sitio de urxencias, realmente. Ti, se funcionase isto ben, o lógico sería que foses a teu médico de cabeceira. Entón, que habría que facer unha campaña de concienciación de como empregar os servicios públicos, non? Porque ao final parece que é gratis e non é gratis, realmente. Non é gratis, ainda que non o pagamos cando imos, pagámoslo de outro xeito. Entón, canto mellor utilicemos os servizos que temos, pois de máis calidade serán. Incluso me decía que hai xente que chama a ambulancia sin ter que chamar a ambulancia. Quero decir, se ti te podes trasladar, que che pasa algo e te podes trasladar ao centro de saúde, non chames unha ambulancia. Non sei, que a min, non sei, como que teño tan interiorizado que me contaba cousas e que dime tola. Por exemplo, houve un día que estábamos na casa de miña avó movendo leña, e meu irmán tirou un mazacote e queume na man, nesta. E saquei o guante e, bueno, tiña aí un bultazo, levoume meu irmán, non chamamos unha ambulancia. Evidentemente, se estivese soa, pois, o mellor non daba conducido, que sexa, non? Ese é outro caso, pero escolle meu irmán, metémoslo no coche e fomos alá. Se non, pois, habría que chamar a un taxi, non sei, se non é grave, porque eu no momento non me doeu, é como o susto, logo, bueno, pero estou un pouco cansa, creo, como para falar de nada. Prometo que mañá igual é un pouco máis entretido. E que hoxe ademais facía calor e non me apetecía estar fora, fun na moto ao centro e que inferno. Vou acabar de ver o tema, vou para a camiña, así que ata mañá, chau.
Boas! Sábado? Como? Xa sabes como decir. Caluroso. Hoxe, nin sequera refrescou de noite, vale? Levanteime e estaba o salón a 28 grados. En fin. Xa está. Quedan un par de días, aturámolo, voume seguir queixando, de verdade que o sinto, pero seguimos caída. Estou empezando a preparar a comida porque quero facela e que fríe. E vou facer unha receita que me sae todo o tempo en TikTok, a ver que tal sae. Que son espárragos, o sea, unha salsa fría, unha crema fría de espárragos. Eu creo que vai ter boa pinta, creo que me vai gustar, pero bueno, vamos a probar, a ver. De feito é facilísima, non sei se me collerá todo aquí. Igual fui moi optimista, igual saquei o aparello este e teño que ir a coller, a esperar a que acabe a Thermomix. Entón, sería botar os espárragos todos co liquidito. De momento só cae o líquido. Vale, un ovo, que hoxe estiven cocendo ovos, un pouco de sal e un pouco de esto. Un poquito. Bueno, a ver que tal. A verdade é que hoxe o día era para estar aquí un pouco descansando, pero teño plan de ir pola tarde por aí. Non á praia, vou pasar un pouco de calor, me parece. Pero non che vou dicir a onde, senón non sigues vendo o vídeo. Que? Va. Listo. Pois o plan de xa tarde teño moitas ganas. O único que me dá preguiza o desplazamento ata onde teño que ir. Pero o plan, planazo. O querido vai flipar. E hai outra con guisantes. O que pasa é que non sei por que onte fomos super e non había guisantes en bote, me refiro, tampouco era nada extraño. Oye, como teño pelo. Guisantes en bote. Ai. Vamos poñer un pouco máis isto xeitoso. Ole. Está que flipas. O que vou facer agora é metelo na nevera para que este friísima. Vou meterlo nas taciñas xa, que é a que vou levar para comer. Así de primeiro, unha crema de espárragos fresquita. Ai, que tazas máis feas teño. Mira, hai outras máis bonitas. Eu non sei se dixen algunha vez que teño un pouco de obsesión cas tazas, e as que teño de vello, pois xa non me gustan tanto. Estas encantan. Estas. Comprei nas en Maisons du Monde. Encantanme, chiflanme. Pero aquí, entre os colores, igual non se aprecia xa porque está medio desgastada. É como a cousiña dorada. Non lle gusta o microondas eso. De feito, igual o poñía aquí, pero non mirei. Sí. E un día me tiro no microondas e empezaron a soltar chispas. É casi a lío. Pero bueno, aquí cada un coa súa... Ai, podía bater un pouco máis. A ver. Ese pa mí xa, ven. Vou bater un pouco máis. Vai excitar. Pois imagínate a miña cara cando meto no microondas así pola mañá cedo, que cando normalmente almorzo para ir a traballar, empeza a saltar chispas. Vale, isto xa estáse facendo só. Cando acaba, pítame. Tú pítame, vale? Avísame cando acabes. Vou seguir peneirando e logo xa comemos cando isto acabe, así que seguimos.
señoras, que isto non é unha maravilla telo ao lado da casa. Xa me vou pa casiña, ven ao atardecer. Ai, que chulada, vese diferente na realidade que na cámara, pero bueno, bonito, igualmente. Pois fui a Santiago á presentación da Asociación Palestino-Galega, que se funda agora para dar acollemento e asesoramento ás persoas palestinas que chegan a Galicia. E claro, invitaron os partidos políticos, sindicatos e outras organizacións que traballan día a día na defensa do pobo palestino. Estivo super ben, ademais logo puxéronos un pouco para picar de cousas típicas palestinas. Buah, riquísimo. De feito, roubei un... Ai, sí, estaba picando un bicho, joder. Roubei un e trexenllo querido porque era de pistacho, encanta o pistacho, e como lle mandei unha foto, quedou coas ganas, e cando viu que lle trexera a cara de felicidade, que lle encanta o pistacho, que lle fago. E agora cheguei a casa, cenei así un pouco rápido, e dixen, voume meter na nevera, porque que fai tanto calor, que dixen, hoxe é o día. A esta hora, porque evidentemente cando fai 35 grados aí co sol aí arriba non me interesa. Son máis de vir así tarde, non tan tarde, pero xa era totalmente imposible, vamos, aparte de que tampouco é que estivera, tampouco iba a vir co sol aí dándome todo na cabeza. Así que genial. Buah, moi fresquísima, Non sei se vir dormir pa aquí en vez de dormir na casa. Así que xa me despido ata mañá. Un sábado moi interesante. Isto xa me gusta moito, moito máis, Está entrando un pouquiño de fresco. Un pouco. Non todo o que me gustaría, pero estamos cerca de volver ao verán galego. Mañá, cando me levante, terei a casa fresquiña. Ai, que me dá un gusto só de pensar, yo as ganas. Creo que é a primeira vez que quero que chegue un luns, sabes? Creo que é a primeira vez. Hoxe non gravei moito. Os domingos sempre son días tranquilos. Fomos dar paseo mentres non apretaba o calor, pero a mí xa me estaba apretando. Creo que hasta se me ve no vídeo que subo un montón. De verdade, non podo co calor. Paseiño, estudiar e pouco máis fixen hoxe, a verdade. De feito, quería haber estudiado un pouco máis. Bueno, dormí unha sestiña pequena. Mentres o querido vía a Fórmula 1, eu dormí unha mini sesta antes de poñerme a estudiar. Acabei o tema que estaba vendo e quería comezar con outro, e xa sabes que eu que fago vexo a clase explicando o tema porque se non poñerme a ler así unha lei de golpe, o meu cerebro non está acostumado e costalle moito que entre. E non funciona a páxina da academia que estou pagando, sabes? Entón como que escribinlles para que mañá me avisaran e espero unha pequena compensación, inda que sexa pequena, pero de verdade, se estou pagando por ter acceso a certa información, pois teño que poder ter acceso. É o que hai. A ver que me din mañá, polo menos que mañá funcione, porque senón xa me estou empezando a estresar. Non sei como facedes vos, pero domingos, cama recién cambiada, que cambiamos agora, pixamas limpos, que gustazo. Pouco máis para este vlog. Non sei como me quedaría, non me dou moito conta de como fun grabando porque sigo sin poder editar diariamente, sin facelo, por poder, seguramente poidera se me poño, de verdade, por favor, edita cada día, chica, porque agora vaste poñer en vez de meter un atracón, vale? Se alguén chegou hasta aquí, agradecida de corazón, dimo nos comentarios se chegaches hasta o final, porque será todo un mérito, porque me dá que vai ser longo outra vez este vlog. Vémonos no seguinte.